Do libro titulado A loita permanente de Xoán Xesús González, unha biografía que fixen eu sobre este escritor, vou ler un párrafo titulado O pensamento e a actividade política no movimento obreiro. Compostela non se caracterizou nunca por ser unha grande urbe industrial que dera pé a un movimento obreiro desbordante. Trátase dunha localidade caracterizada, no que atinxe a distribución social, polo gran peso do clero e cunha notable importancia na súa dinámica vital dos estudantes. Realmente, os únicos sectores industriais con certa importancia eran os dos curtidos, coiro, confección, metal e construcción, e aínda así cumpriría máis ben falarmos de círculos artesanais, industrias domésticas, obradeiros artesanais, talleres manufactureiros, cun reducido número de operarios máis que propiamente industriais. Por conseguinte, a maior parte do colectivo de traballadores estaba integrado por artesáns, así como un bo feixe de xornaleiros que alentaban traballos na construción e os alternaban cos do agro. Con todo, as condicións laborais nos talleres eran verdadeiramente infames, con xornadas de traballo de sol a sol, en moitos casos até 14 horas, en as que eran frecuentes os malos tratos, ademais, cobrando xornais de miseria, sen dereito a ningún tipo de seguro social nin remuneración por baixa laboral. Neste penoso escenario, o xurdir dun implacable sindicalismo obreiro era algo forzoso. O sector da construcción estaba integrado por carpinteiros e canteiros, que serán precisamente os que comezan a recorrer ao asociacionismo para defender os seus intereses, até que a progresiva toma de conciencia de clase dará lugar na última década do século XIX a un auténtico movimento obreiro cun carácter verdadeiramente reivindicativo enfrontado coa patronal e en xeral coas oligarquías compostelás. O denominado Centro Obreiro, nacido en 1890, será o principal alicerce do sindicalismo obreiro da cidade. A xornada laboral de 8 horas, o dereito ao descanso dominical, a adecuación dos salarios ás necesidades básicas, a loita pola regulación pública da negociación social e o dereito á folga serían algunhas das principais reclamacións que se expoñen dun xeito máis teimoso ao longo do tempo. É preciso lembrar neste sentido o usado e firme labor organizativo de activistas do movimento obreiro compostelán como Xosé Pasín, Xosé Villaverde, Manuel Fandiño, os irmáns Liste, Manuel Amil ou o propio Xoán Xesús González.